Conquistar o cliente é cada vez máis difícil. Sabe o ben o pequeno comercio que tenta acollerse ás novas ferramentas digitais para chegar aos compradores. As redes sociais permítenlles chegar a máis xente, pero tamén o fai a competencia. Diferenciarse aquí é a clave. O comercio de proximidade está transformándose a toda presa a través das ferramentas digitais. Rocío pertence á terceira xeración dun negocio en Vilagarcía de Arousa, cuns 80 anos dedicado ao mundo da bicicleta, un mundo que cambiou radicalmente ca internet e recentemente cas redes sociais. O tema do WhatsApp Business que me pareceu super interesante porque agora mesmo hai moita xente que che pide por WhatsApp ventas, e quero dicir que eso sí que me parece moi interesante. E despois o tema das redes sociales que ahora mesmo son fundamentais. A Cámara de Comercio de Vilagarcía promove a través de cursos o manexo de novas ferramentas digitais aos comerciantes para afrontar os novos retos para chegarse aos compradores. É o caso de Alicia que con toda unha vida dedicada ao calzado, tras a pandemia tivo que reinventarse. Que días fago un directo, logo saco os produtos, enseño os produtos, fago reels, entonces, bueno, pues vas enseñando que é a túa tenda, o que é o produto. A erupción das redes sociais que a reproducción de contidos de baixo custo permítelles aos pequenos negocios ampliar o seu abano de posibles compradores, aínda que tamén hai clientes para todos os gustos. Un canal para que o pequeno comercio pois fale, teña así como máis posibilidades de que a xente vaya, porque ao final as grandes empresas pois están comendo moito o pequeno comercio. Toda a vida. Eu quero falar ca xente. A xente máis nova sí que pode coñecer comercios a través de redes sociais, que ao mellor se vai pola calle, pois ao mellor non se fixa. Todo un xeito de innovar a través das novas ferramentas digitais, pero sen perder a esencia do comercio de proximidade. A maneira de vender é diferente, todo, é que non podo decir que se parezca nada ao que había antiguamente. Por eso, nos tamén temos que evolucionar. Comercio é vida para os pueblos e temos que seguir luchando por esa venta de tú a tú. O futuro tamén no comercio xa ven para quedar.